Ola, que tal? Benvidos a este programa de debate, o Faladoiro, no que hoxe nos acompañan nesta mesa Xaime Barreiro. Que tal, Xaime? Boa tarde a todos. E José Manuel Estévez Sá. Que tal, José Manuel? Moi ben, encantado de estar aquí. Ambos os dous son profesores de universidade, Xaime da de Santiago e Xosé Manuel da de Coruña. E tamén José Castro. Que tal, José? Hola, moi ben. E María Ovelleiro. Que tal, María? Hola, moi ben. Ambos Grazas tamén. polo convite. Encantados de terte aquí por segunda vez, non? Os dous son, como lles decía, son xornalistas. María é directora de Sermos Galiza. Ben, pois, como sempre, empezaremos a falar da actualidade de Santiago, que estes días estuvo centrada en dous casos nos que hai polémica. Un é o servicio da grúa e a hora, na que o alcalde anunciara que a mediados de maio habería un pleno extraordinario para iniciar os trámites para municipalizar este servicio, pero, bueno, nos últimos días ocurriron feitos, algúns que a oposición tacha de tilda de falta de transparencia, de oscurantismo, como foi que o pasado venres se aprobou, a Xunta de Goberno aprobou contratar coa mesma empresa que está, non lle queren chamar prórroga, porque legalmente non se pode facer, contratou coa mesma empresa por 3 meses máis este servicio, á espera tamén dun auto xudicial no que, en función do que salga, pois o Concello tratará de municipalizar ou non. A cousa é moi complicada técnicamente e eu lles quería plantear aos contertulios se unha situación que se leva repetindo durante moitos meses e durante anos pois non debería ter antes unha solución, aínda que ás veces as cuestións legais non son fáciles. Pepe. Pois eu, como ciudadano que circulo por Santiago, a grúa suprimiría, evidentemente, porque a mí non me beneficia absolutamente en nada, non? En canto a ahora, a regulación de aparcamentos, bueno, eu creo que estamos chegando en Santiago a un punto e a un momento en que a posibilidade de aparcar na cidade vai a ser un bonito recordo do pasado. Porque este Concello e os anteriores, as corporacións anteriores, non é culpa solo destos, levan unha teima en contra dos automobilistas de tal forma que nos están expulsando da cidade. É imposible aparcar. Cando hai unha rúa, como Montero Ríos, que se acaba de abrir agora despois de remodelada, na que se podía aparcar, bueno, pois quitaron todas as plazas de aparcamento. E fixeron unha especie de tubo, como se fora unha máquina de facer chorizos, de tal forma que entras alá ao fondo e tes que sair arriba sin posibilidade nin siquiera de entregar un sobre ou dar un recado a ninguén, non? Eu penso que é unha agresión aos automobilistas que son ciudadanos de Santiago, como os peóns, que teñen tamén direito a recuperar algún espacio, e agora nas dúas rúas anunciaban hoxe, ademais, que van a remodelar, non recordo como se chama, unha que baixa por aí, Castrondouro, efectivamente, pois van a quitar as poucas prazas que había de aparcamento, de tal forma que os ciudadanos de Santiago non teñen absolutamente ninguna posibilidade de estacionar o seu vehículo pagando os impostos religiosamente e cumprindo cas súas obrigas de ciudadanos. A mí pareceme, de verdad, lamentable que expulsen os automobilistas desta forma. É dicir, que remodelen as rúas, pareceme ben, pero, coño, hai que buscar unha alternativa. Senón, salvo que pensemos que o que intentan é desviar aos automobilistas os aparcamentos públicos que, ao final, van a ser as empresas máis solventes desta cidade. Estamos ampliando moito o tema, porque estamos falando de peatonalizar ou non peatonalizar estas cuestións, non? Non sei, Xaime, ou se entramos máis no detalle da municipalizar ou non. Ese é o mellor... Que isto... Ahora das unha realidade na que a institución, como se acostumbra a decir, cercana al ciudadano, que son os concellos son o que son contratistas de grandes empresas de dimensión extraordinaria que prestan calquera tipo de servicio. É dicir, hai unha especie de simulación de prestación polo servicio en cercanía para plegarte ás circunstancias máis individualizadas posible e máis concretas posible da ciudadanía para otorgalas a
a organización empresarial máis lonxana posible dos teus cidadáns. Hai aquí unha especie de simulación da... A verdade é que a veces parece moi excesivo decir que unha administración municipal é a máis cercana cando as limpezas, a hora, o guindastre, a prestación de servicios domiciliarios, todo está levado a cabo por unha empresa capitalista para facelo contrastar ahora co tipo de asuntamento que temos aquí, que presta eses servicios en términos de negocio, como é obvio, ¿no? Bueno, entonces isto leva a que podan suceder algún tipo de cousas como esas, que se tomen decisións. Aquí eu, en principio, estou de acordo. Pareceme que quedan moi ben as calles recuperadas. A tendencia en todos os lugares do mundo é que se reduzca progresivamente o espacio destinado non só ao tránsito, sino tamén ao aparcamiento de vehículos. Pero en todos os lugares en donde se adoptaron este tipo de decisións, sei que en Santiago pode ser difícil adoptar as decisións que complementan, adoptáronse decisións para a habilitación de alternativas de aparcamiento e de circulación que permitan que o individuo, eu, poda chegarme ao supermercado ou a quen sea. É dicir, que non ves a limitada capacidade da utilización do espacio urbano, non? Que non se pode convertir nun parque, e menos nun parque jurásico, como lle din algúns. Nese caso, este Concello estáse comportando como unha axencia contractual máis de empresas para as que os ciudadanos de Compostela somos unos tipos que están allá en el noroeste. Nada peculiar, nada sustancial, nada diferenciable, ¿no? E deixanos en desamparo, por exemplo, con cousas como as que ti comentabas, ou con estas outras que comentaba Luís. Xa son moitas as cousas que teñen retrasos enormes na toma de decisión que a resolve. Vale, ás veces porque tuvo a culpa non sei quen no pasado, porque tuvo a culpa non sei que funcionario, o que sea, pero que ten que facer o equipo municipal e resolvelo. E o que non pode ter uns meses con todas e cada unha das cuestións que lle pasan polas mesas, pendientes dunha decisión que estamos a ver se llega a decisión. Nunca chega esa maldita decisión e os cidadáns non nos importa de quen é a culpa, de quen non é a culpa, o que nos importa é a capacidade de xestión dos señores que están ao cargo do Concello, que dá a sensación de que neste caso quedelles grande, pero bastante grande. Sí, bueno, falabes deso, pero un dos puntos principais do programa de Compostela Aberta era precisamente municipalizar algúns servicios. E agora, pois, incluso neste do da grúa e hora, hai quen se teme e que está esperando a decisión dun xuiz a ver se o xuiz pois lle adxudica este servicio a unha empresa e quitarse o embolado de encima. Tú, María, tú supoño que estás en principio a favor da municipalización de servicios, non? Como ves esta situación de Santiago concretamente? Sí, a ver, neste caso concreto do que falamos, no caso do servizo da hora e do guindastre, eu penso que hai que diferenciar dos planos que non son complementarios, non? Que son, por un lado, o proceso xudicial que está seguindo precisamente este contrato da concesionaria Setex Aparqui e, por outra banda, a municipalización do servizo, non? Eu creo que aquí hai que poñer de manifesto pois a falta de xestión, ou polo menos é o que voto en falta, pois a hora de axilizar o proceso por parte do goberno municipal. Refírome sobre todo a que esta é a quinta prórroga do servizo da hora, cando a primeira prórroga pois foi en outubro de 2015. Estamos falando xa pois de ano e medio prácticamente. Entón, vemos como o goberno municipal aprobou esta quinta prórroga nunha xunta de goberno local extraordinaria o 29 de abril, é dicir, o pasado venres, hai case hoxe unha semana, e fixo dunha maneira completamente escurantista, sen ningún tipo de transparencia, sen informar pois nin os representantes políticos que forman parte da corporación e que non pertencen ao goberno, e tampouco os medios de comunicación. Quero dicir con isto que a cidadanía pois non soubo desta quinta prórroga, pois até esta semana que se tivo coñecemento un pouco de maneira oficial e que ao final pois o goberno municipal tivo que sair o paso pois destas noticias, digamos, pois extraoficiais e efectivamente admitir que houbera unha quinta prórroga. Entón, a ver, eu creo que cando se fala de municipalizar un servizo, non? Cando se promete isto nun programa electoral, tampouco se pode enganar a xente dicíndolle que se vai chegar ao goberno e que se vai facer, porque isto require dun longo proceso, hai que facer as cousas ben,
hai que facer as cousas dun xeito que non prexudiquen as arcas públicas, é dicir, que non prexudica a cidadanía, e contar con todos os preceptivos informes que avalen de maneira xurídica e de maneira técnica pois un proceso de municipalización para que ao final non acabe sendo, pois, digamos, unha estafa, digámoslo así, de forma que nos entendan todas as persoas, que non repercuta despois negativamente no peto da cidadanía. Sí, José Manuel. Sí. Bueno, efectivamente, eu penso que, a ver, non é un concepto novo, a municipalización xa se ten posto en uso en distintas cidades españolas, mesmo tamén aquí en Galicia, en axuntamentos concretos, pode afectar distintos servicios, non só o guindastre ou agora, sino mesmo a auga e moitos outros servicios. O certo é que eu distingo dous ámbitos principais. Por un lado, todo o que é o ámbito social e político, e cando penso no ámbito social e político, estou pensando nos políticos como representantes da sociedade. En ese aspecto, temos que lembrar que estamos a falar de dous servizos, de dous realidades que afectan directamente á cidadanía. E, polo tanto, como afectan directamente á cidadanía ten o dereito de estar plenamente informado en todo momento de como van os procesos, esos procesos de municipalización. E claro, o que a mí non me gusta, e supoño que aos máis dos ciudadanos non lle gusta, pois efectivamente é ter que ver a grupos que supostamente representan os ciudadanos, esta semana, por exemplo, o BNG e Mailo PP, claro, reprochando o Axuntamento, pois esa falta de transparencia a hora de tomar unha serie de acordos que afectan, como digo, a toda a cidade e aos seres cidadáns, de acordo, en xuntas extraordinarias. En todo caso, despois está o ámbito xurídico técnico que lle chamo eu, porque efectivamente aquí, neste todo o proceso, hai unha serie de sentenzas, estáse agardando unha nova sentenza, e ao mesmo tempo existen dous informes. Por un lado, un informe xurídico que avala dita municipalización, pero tamén un informe interno da sección de persoal que pon certas dúbidas en algún dos casos. E logo está unha parte que non debemos esquecer, porque estamos a falar tamén de un servicio que é acometido por unha serie de traballadores. É dicir, hai un impacto laboral, hai un impacto de servicios. Efectivamente, di Pepe, bueno, a min a grúa, decía Pepe que non lle gustaba. Bueno, efectivamente, pode non gustar, pero hai que recoñecer que, igual que agora, contribúe de algún xeito, e si é con un uso, digamos, adecuado, a regularizar e ordenar. Era unha brincadeira. Era unha brincadeira, claro. Non, digo, pero por se alguén lle queda dúbida... Debías de decir que o Concello ten que suprimir o servicio da grúa. Deixo aí por se alguén lle queda algunha dúbida, Pepe. É dicir, que efectivamente, malia que poda resultar, digamos, incómodo, eu penso que son dous servicios suficientemente importantes para que calquera decisión que se tome coa máxima claridade e a máxima celeridade. Porque, insisto, estamos a falar tamén de moita xente. Penso que son 40 ou 46 mesmo traballadores tamén que acometen esos servizos que están agardando e que teñen a inquedanza de que non saben se van a haber reposición, si va a haber un tipo de contrato continuo, discontinuo, fixo, de que tipo vai ser, decir, cal vai ser o seu futuro. E detrás desos traballadores hai unhas familias. Por lo tanto, son moitos, digamos, os cidadáns e os traballadores afectados o gallá canto antes e coa máxima transparencia se poda resolver un problema que nos afecta a todos. Eu, sin entrar en detalles técnicos que non os coñezo, como ciudadano, estou seguro que se saímos á rúa, calquera de nós, e preguntamos aos ciudadanos, aos veciños de Compostela, pola municipalización ou non municipalización dos servicios estos, da GRU e de outros servicios que ten o Concello, aos ciudadanos importelles nada. Eu aquí recordo aquela frase de Felipe González, gato blanco ou gato negro, o importante é que pille ratos en este caso, non? A min, o que lle interesa ao ciudadano? Que haxa un servicio de calidade, en todos os servicios do Concello. Sexan xestionados por unha empresa pública, privada ou mixta, dalles exactamente igual. E o Concello que ten que ver é que existe esa calidade, e que existe esa calidade con eficiencia. Eficiencia é prestar o mellor servicio ao menor coste, que non repercuta nos ciudadanos, e logo manter un prego, evidentemente. Todo o demais son cantejondo. É unha auténtica chorrada. Eu, de verdade, cada vez que oigo falar de banca pública, de recuperar banca pública, a min pareceme unha demencia, porque unha banca pública non vamos a constituir, María seguramente penso ao contrario que mí, non? Pero non vamos a ter un banco público para que reparta cartos aos ciudadanos. Un banco público, se existe, terá que xestionar
obter beneficios, e con eses beneficios, oye, pues, repartir dividendos ou acometer outras prioridades e outras historias. Moitos países teñen banca pública, por certo, non estamos aquí falando de... E aquí tivemos banca pública. De países, estamos falando de Alemanha, estamos falando de países da contorna europea. Pero bueno, ese non é o tema de... Efectivamente, nos vamos a ir a banca pública. Non vayamos a banca A pública. municipalización está ben, pero a mí dame igual que sea xestionado por unha empresa privada ou unha empresa pública, con tal que me den un bo servicio de agua, de limpeza, de basuras, de tráfico, de todas. E iso ademais teno que controlar o Concello. Claro. Hai outro, digo, é que se non temos hoxe moitos temas, e despois e quería tratar, ainda que tamén sea brevemente, non é exactamente o mesmo caso, pero parécese bastante, polo menos no que no desarrollo, no proceso dos últimos anos na empresa que fai o servicio de atención ao fogar, atención domiciliaria a xentes con necesidades, que neste momento hai 130 persoas que necesitan, que demandaron esta axuda, pero non se lles pode prestar porque o Concello ten unha limitación que di que por un contrato firmado tamén hai máis de 2 anos, que lle limita o seu presuposto e que non pode abordar isto. A Xunta parece ser que ten posibilidades de dotar con máis económicamente mellor este convenio que tiña cos concellos. Entonces, bueno, pues a cuestión, resumindo, é que hai 130 persoas que non poden acceder ao servicio por cuestións que moi ben non se sabe de quen dependen. Pero, bueno, tamén se lle pide ao Concello desde a oposición que ten que buscar unha fórmula para resolverlo, non? María, por exemplo. Sí, ben, como ti ben apuntabas, existen perto de 130 persoas que se atopan nunha situación prácticamente de incerteza, nun limbo, digamos, a espera de poder acceder a ese servizo que é tan importante e que prestan os concellos como é a axuda ao fogar, a axuda a domicilio. Neste sentido, chama a atención que, habendo aínda estas persoas en lista de agarda, estas sobre 130 persoas, o Concello deixou sen utilizar prácticamente 4.000 horas das que lle permitía a Xunta de Galiza, digamos, das que lle asignara a Xunta de Galiza. Entón, aquí houve un concurso público que gañou a empresa Valoriza, da construtora SACIR, que rematou o 28 de abril deste mesmo ano, a semana pasada. Entón, o Goberno Municipal prorrogou esta concesión 8 meses, malias críticas tanto das persoas usuarias, pois polo suposto mal servizo, digámoslo de algún xeito, que presta esta empresa, e malias protestas das traballadoras e dos traballadores. E a pesar de que Valoriza tampouco lle interesa seguir con esta concesión, que é algo que nos chama verdadeiramente a atención. E eu creo que aquí hai algo denunciable, e o feito de que en novembro de 2016 o Goberno Municipal pois dixo que se estaba realizando, estábase traballando na realización, na redacción dos pregos técnicos para sacar un novo concurso. Falamos de novembro de 2016, estamos a maio de 2017. Eu pregúntome se son necesarios tantos meses para poder redactar uns pregos dun servizo, por certo, no que, insisto, hai numerosas queixas. E, por outro lado, o Goberno Municipal pois responsabiliza de algún xeito o Goberno do Partido Popular porque os pregos de condicións técnicas pois dese contrato non estimaban en ningún caso a posibilidade de alongar pois ampliación do contrato, e os servizos municipais aquí, como ti ben dicías, o que fan valer é a lei de contratos do sector público, que di que non se pode alterar pois o prezo nun 10%, penso que do importe. Entón, eu penso que aquí os principais prexudicados son esas persoas que están sen axuda ao fogar, cando existiría a posibilidade de que puidesen gozar do servizo. Aparte, falamos de persoas con dependencia, persoas as que lles fai falta este servizo de maneira, urxente. José Manuel. Sí, aquí, efectivamente, atopamos de novo dous espazos moi interesantes sobre os que reflexionar. Por un lado, dentro da propia empresa, como decía María, non quere, avisou en agosto, avisou despois en novembro, que foi cando o Concello dixo que se iba a poñer manos á obra para redactar esos pregos novos para a futura contratación e licitación. Avisou de novo outra vez en marzo. Por outro lado, dentro da propia empresa, o
comité de empresa, digamos, hai unha certa inquedanza, porque parece ser que están habendo unha serie de presións, e xente que está xogándose o seu posto, que tampouco sabe se vai continuar ou non, e iso tamén contribúe, digamos, a enturbiar todo o panorama. E por outra banda está un servicio que é absolutamente esencial e básico, un servicio moi sensible. Un servicio moi sensible e a Xunta decatouse enseguida delo, e por eso cada ano tenta pois, aumentar as partidas e contribuir os concellos nas todas as súas demandas para que todas estas decenas, centos de cidadáns, no caso de Compostela, decenas de compostelanos que están necesitados das axudas básicas dentro do fogar. Claro, por outro lado, temos de novo unha parte xurídica, porque estamos a ver que están chegando unha serie de denuncias precisamente desos usuarios, desos persoas dependentes, porque hai unha serie de servicios que parece ser que non responden aos horarios establecidos, nin responden aos tempos de traballo establecidos. Parece ser que incluso hai, según din as denuncias, cambios, digamos, do persoal, é dicir, hoxe aparece unha persona e o día seguinte aparece outra que realiza o traballo daquela maneira ou de un xeito, digamos, non adecuado. E, polo tanto, vemos que son moitos os sectores afectados. Efectivamente, eu estou convosco e con María en que vai sendo hora que tendo orzamentos, tendo axuda e a disposición da Xunta de Galicia, é difícil creer que non se poda realizar xa e dunha vez pois esa nova licitación que, sobre todo, poda dar un servicio que, insisto, hai que verse no caso para saber o sensible e o esencial que é. Estamos a falar de personas dependentes, tamén maiores, etcétera, etcétera. En fin, ten que ser unha prioridade. Desde logo ten que ser unha prioridade. Sí, Pepe, por exemplo... Sí, bueno, a min levamos 8 anos botando a culpa de todo a crisis e os recortes de todos os gobernos, porque, bueno, tanto anterior como este, recortaron. En Galicia houve recortes importantes en moitos servicios que afectaron directamente ao estado de bienestar, non? Ahora resulta que con este servizo importante, tan sensible, como apuntabas, José Manuel, que hai máis recursos, hai máis horas disponibles subvencionadas pola Xunta de Galicia, resulta que temos un concello que está varado pensando o que vai a facer mentres hai 123 ou 130 persoas dependientes que necesitan deses servicios para a alimentación, para o aseo, para a mobilidade, para certos desplazamentos, para moitas cousas, non? A mí, de verdade, pareceme triste, moi triste que isto ocurra en este momento en Santiago. Eu creo que non hai ninguna administración que non poida resolver un problema desde o punto de vista xurídico, por complicado que sea. Ten que haber mecanismos para resolverlo e para solucionar esta situación e para modificar o contrato, este ou outros contratos. O importante é a finalidade é atender a xente que necesita precisamente da atención municipal. Xaime. Hai un consenso absoluto, estamos de acordo con todo o que decides. Eu creo que podía resumirse, creo que tamén vos podedes estar de acordo comigo se resumen unha cousa. Sea pola opción municipalizada ou pola opción de contratos, nada vai a funcionar razonablemente se detrás da decisión non hai unha administración eficiente. E unha administración non pode ser eficiente se a súa dirección política é ineficiente. Bueno, ese é o resumen da situación. Bueno, pois cerramos o capítulo de Santiago porque tamén hai outros asuntos importantes en Galicia, en España e en Europa, a ver se nos dá tempo a tratalos hoxe todos. Hoxe terminaba o prazo para presentar os avais o Partido Socialista, os avais dos 3 candidatos, e hai unha certa sorpresa, polo menos para min, non sei a ver que comentan os contertulios, pero Susana Díaz conseguiu, bueno, ainda falta por depuralos, pero máis ou menos serán esas as cifras, 62.500, Pedro Sánchez 57.300 aproximadamente, uns 5.000 menos nada máis, bueno, e Pachi López 12.000. Isto no conxunto de España, pero en Galicia, pois para min tamén, repito, a sorpresa ainda maior, porque Pedro Sánchez gañou aquí, habendo como ten un referente polo menos mediático, así o Partido Socialista, que é o alcalde de Vigo, que apoiaba a Susana Díaz e ganou Pedro Sánchez por unha diferencia de uns 500 ou 600 votos, non? Pachi López en Galicia sacou uns 700. Bueno, Xaime, pregúntoche a ti primeiro, se esperabas estes datos, porque non por nada, pero probablemente estes máis cerca dos que informan destas cuestións. Podemos ter unha sorpresa en isto. A distancia entre Susana Díaz e Pedro Sánchez é moi estreita.
E hai algún teórico analista destos procesos que di que precisamente aqueles militantes que podrían sentirse máis coaccionados porque os aparatos locais condicionasen a súa liberdade de voto, optaron por votar informáticamente. Así que podría darse o caso de que, dada que a presencia de aparato de Susana Díaz é moito máis importante que a de Pedro Sánchez, podría darse o caso de que esa distancia se reducira drásticamente, é o que din estes analistas, até as 12 da noite de hoxe, que cando acaba o cómputo e cando se vai a facer o recuento das avales individuales, que é dicir, sin ser sometidos á presencia de ninguén, que cheguen por vía informática. Bueno, entón teremos xa temos un problema, é dicir, estamos dando voltas a ver quién va ou non va. Bueno, sabíamos que estas dous eran as persoas que iban a manter o pulso, e o problema dos resultados non resolve absolutamente nada dos temores, das expectativas, de nada do que tiñamos até onte. É dicir, estamos nunha situación clara de quiebra da unidade interna do partido, en donde o aparato está nun lado, ou é o que pensan maioritariamente os militantes, e os militantes, que é o que pensan maioritariamente, eles tamén están no outro, así que temos, independentemente do que pase coa recollida de avales SOSE, temos unha contienda electoral complicada nesto que son as primarias diante destas próximas semanas, e temos unha cuestión igualmente complicada para a resolución do próximo Congreso Federal do Partido, en donde se poden dar circunstancias bastante peculiares. Si ganase Pedro Sánchez estas primarias, podría encontrarse con que os delegados do Congreso, donde hai unha forza especial dos aparatos para designalos, lle foran contrarios, e o secretario xeral victorioso en primarias encontrase un ambiente hostil nun Congreso. E se ganara Susana Díaz, tamén hai analistas internos deste tipo que dicen é moi difícil que persistan dentro do partido, polo menos en paz, estos que, considerándose moralmente traicionados, ainda por riba, poderán quedar... É dicir, temos uns cuantos meses por diante en donde a historia do socialismo español será traumática. Sí, calquera de vos, non sei quen se anima a continuar o discurso de Xaime. Estando completamente de acordo, como non podía ser de outra forma que con Xaime, a min daba moita pena a situación, moitísima pena, porque eu penso que a toda agora o Partido Socialista, que recordemos desde a época de Felipe González levantou este país, elevou no estado de bienestar, acadou unha serie de conquistas sociais, unha serie de conquistas económicas e políticas e o renombre de España, en fin, todo o que se conseguiu desde o ano 82 pois pode irse, como se di vulgarmente, o garete en este momento, porque o Partido Socialista para min corre severo risco de fracturarse e fracturarse definitivamente. Pedro Sánchez, para min foi unha das persoas que desde o punto de vista político tuvo unha inxente cantidad de oportunidades para consolidarse no liderazgo do partido e ser a esperanza de futuro do día de mañán, si tivera un pouco de paciencia e menos ambición, que tivo en ese momento demasiada ambición. Foi demasiado deprisa, estreouse, como lle pasa normalmente, como nos pasa na vida a casi todos, non? Todos os que corren. Efectivamente. Susana Díaz, por outra banda, se resulta gañadora, bueno, non sei que relato, que proxecto pode ofrecer a este país, tendo en conta que a comunidade andaluza está como está, en todos os ítems e factores analizables desde o punto de vista económico, desde o punto de vista educacional, desde o punto de vista da sanidade, que ten unha serie de manifestacións, non? E Pachi López, unha persona que desde os 19 anos é militante e non se lle coñece outro tipo de actividade. Antes xa, desde os 15, antes de nacer. Entón, é unha situación para min moi triste porque ningún dos dous candidatos, Felipe González dixo no seu día que Pedro Sánchez, e creo que se lle pode aplicar a todos, non sería capaz de falar media hora de España, non? Bueno, pois esta é a situación que temos. Tristemente, porque eu creo que un partido socialista forte e solvente era imprescindible para a gobernanza deste país.
Sí, José Manuel, pero isto está ocurrindo en toda Europa, non? Ou en algúns países de Europa, en Francia, por exemplo, non? Sí, efectivamente. Bueno, en Francia mesmo está ocurrindo ainda peor, porque a debacle, digamos, do Partido Socialista agora foi tremenda, non? Obtendo solo un 6,30 e pico % dos votos, é dicir, fai falla unha, digamos, refundación, non, da socialdemocracia en Europa, e agora, pois, casi que todo o mundo está a mirar para Martin Schulz como o posible, digamos, líder que, digamos, recobre un pouco esa iniciativa, esa ilusión dentro do proxecto, digamos, socialista en Alemania, en particular en Europa en general, é dicir, unha figura, un referente ao cal poder mirarse, non? E aquí, con respecto pois, ao panorama, digamos, no territorio español, é curioso, hai tres grandes mensaxes, está moi claro, non? Cales son as súas bazas, non? As súas mensaxes forza, non? Por un lado está Pedro Sánchez, que apela á militancia, el fala todo o tempo de voltar o PSOE á militancia, non? Que ten que facerse, digamos, coas rendas do PSOE, por tanto está animando precisamente a esa militancia de base a que vayan a votar, a que se, digamos, comprometan a que o apoyen. Por outro lado está a mensaxe astuta tamén de Susana Díaz, que fala de gañar as eleccións, é dicir, sabe que probablemente sea máis doado a chegarse aos votantes, aos simpatizantes non militantes do PSOE, é dicir, probablemente si ven aos apoios, pois dá máis de unha sorpresa, como deron hoxe, non? Pois na diferencia entre Pedro Sánchez e Susana Díaz está claro que todo o mundo, ou os máis dos analistas pensan que se, digamos, a votación fose aberta á sociedade, probablemente a vantaxe de Susana Díaz sería moito maior, precisamente por os perigos dese escoramento que ás veces mostra Pedro Sánchez cara, por exemplo, a Podemos. E por outro lado está a mensaxe de Pachi López que, bueno, pois fala de unha cousa que é moi importante, a idea de reunificar, a idea de unir o PSOE, de voltar, non, a un PSOE unido cun proxecto común, baseándose precisamente nas ideas, nos proxectos económicos e sociais, olvidándose un pouco esas rencillas, esas tensións. Está claro que o proceso é complexo, o definía o profesor Barreiro fai un anaco, efectivamente, hoxe están nestes istres pois facendo un reconto manual, despois pasan todos esos abais por unha especie de escaneado para certificar a súa idoneidade, e despois saberemos os resultados. Pero non deixa de ser chamativo pois esa cara que nos lle observábamos hoxe precisamente a Susana Díaz de asombro pola forza que ten adquirido Pedro Sánchez según os resultados dos que disfrutamos até o de agora. E, por outro lado, outra cousa que supoño que tamén vos chamou a atención, porque así o comentamos fai un anaco fora das cámaras, é precisamente a forza de Pedro Sánchez en Galiza, que sale, digamos, ventaxoso, con un maior número de abais, especialmente, e para a sorpresa de moitos tamén, en Pontevedra, onde pasa por diante de Susana Díaz, malia o apoio aberto de Carmela Silva e de Abel Caballero a precandidata, digamos, andaluza. Sí, e falando de Galicia... Nos sorprende tanto, eses compañeiros do sur perderon unhas primarias en Galicia hai pouco, Sí, bueno, volveron a repetir os mesmos resultados. Más ou menos, sí. Pero eu tamén quería plantearlle a María que, aínda que son datos provisionais, pero os de Galicia, pois, a mí personalmente, aínda que tamén é certo das primarias, pero, bueno, unha cousa son as primarias e outros son os abais, as primarias, digamos, máis abertas, e además tamén tampouco foron por tanta diferencia, que agora casi parece que... Pero que decía tamén, na provincia de Pontevedra, nas primarias ganarás na provincia de Pontevedra, creo que non. Sí, ¿no? sí, si sumas os votos de Liceaga e os de Gonzalo Caballero... Bueno, sí. Pero, bueno, eu quería preguntar a María como valorar máis os resultados de Galicia. Provisionais aínda, a falta de que se depuren e que sean definitivos, non? Pois eu concordo contigo, Luís, precisamente nesa sorpresa, non, que nos provocou pois a moitas persoas coñecer esa vitoria, digamos, de Pedro Sánchez sobre Susana Díaz aquí no noso país, non? Eu penso que aí Pedro Sánchez tamén obtivo de alguna maneira réditos de todo o proceso, de como foi todo o proceso, dese non polo non que defendeu até o final e de como se tramitou todo este proceso na Galiza, porque lembremos que no caso da Agrupación Socialista da Coruña, eu penso que é o caso así máis paradigmático, a militancia votou a apoiar a Pedro Sánchez, e despois a representante desta militancia, digamos, pois en Madrid, que sería Mar Barcón,
chega a Madrid e vota completamente o contrario do que lle encomendara esa militancia. Entón, eu penso pois que aí, a hora de obter avais, sí que se puido beneficiar desas situacións e desa militancia que de algún ou de outro xeito pois se sentiu defraudada pois a hora de ver representados os seus intereses en Madrid. Como cargo público, como cargo, digamos, dentro do propio partido, é difícil que un candidato se manifeste abertamente a favor de Pedro Sánchez que un candidato que xoga un pouco nos márxenes, digamos, da regla, digamos, da disciplina e do ideario do partido, digamos, das asuntos que teñen convidos. Entón, pois por eso, pero por outro lado, tamén é perigoso, porque ao millor hai xente que si ven, digamos, abertamente, sobre todo os que son cargos, digamos, orgánicos, din que apoian a Susana, non quere decir que despois non vayan a apoiar a Pedro Sánchez. Eu creo que aí tamén está a chave, non, deste caso, que é que vai pasar despois das primarias, non? Eu penso que aí hai que ver a capacidade de cohesión que pode ter o PSOE, que, como decíades, pois responde un pouco a toda a situación que se está vivindo a nivel europeo. E a propia actitud de Pachi López de decir, bueno, que vai a facer? É dicir, no momento en el que se decanten un pouco os dous finalistas, é dicir, que vaise a asociar a quen vai a apoiar, porque claro, aquí si sumamos mesmo en Galiza, pois os votos, digamos, os avais conseguidos por Pedro Sánchez e máis por Pachi, xa superan, creo que son en 25 avais aos que ten conseguido este Pedro Sánchez, si sumamos o de Susana Díaz e Pachi. Pero a división que falaba Pepe, eso é máis trágico, é dicir, que efectivamente, malia que sumemos, estamos vendo un partido absolutamente dividido en dous, atendo a lo menos a ese 70%, que é un número moi alto de participación dos militantes. Non só a división, o outro día, eu creo que foi domingo ou sábado, li unha entrevista de Pedro Sánchez nun periódico nacional e rezomaba odio e rencor. Solo odio e rencor, nada de proxecto, porque proxecto non tiña para este país. Isto sí que é tráxico, este caínismo que se percibe que é imposible, a min pareceme que é moi difícil ou casi imposible restañar, suturar esas feridas que quedan aí. É unha ferida mal curada, é moi peligrosa. Unha ferida ben curada pode ser unha fermosa cicatriz, pero mal curada é moi peligrosa. E aí van a quedar feridas para moitos anos, para bastantes anos. Rubalcaba dixo nunha ocasión, supoño que o recordas, profesor Barreiro, tardaremos 3 ou 4 secretarios generales en volver a llegar al gobierno. E bueno, aí está o tema, Despois, o caso de Francia, que citabas antes, a radicalización do Partido Socialista francés por parte do candidato que lle ganou as primarias o candidato oficial, digamos, dou como resultado 6,5%, que é a radicalización de Pedro Sánchez. Pedro Sánchez está vendendo o discurso de que vamos a recuperar o Partido Socialista e gañar, e non sabe que está abocado non só a ter os dous peores resultados, sino, se resulta gañador, a ter un terceiro peor resultado dos que tivo ata agora, para min, que é lamentable, porque eu sigo pensando que o Partido Socialista era necesario. Moi necesario para arranxar moitas dos desequilibrios que se teñen producido a nivel de concellos, a nivel de autonómicos, etc., nos últimos tempos. Eu lembrome, mesmo o propio presidente da Xunta, a Alberto Núñez Feijóo, apelando e recoñecendo a trayectoria e a mágoa de ter un partido que ten feito tanto e tantas cousas durante tanto tempo, que agora velo tan alicaído e tan, digamos, desnutrido e tan, digamos, fendido. É unha mágoa. Eu agardo que en fin, que xurdan novas e máis astutas voces dentro do propio partido que podan poñer un pouco de orden, acudindo aqueles que máis saben, que son o mellor os que xa estiveron entón e que veron o que pasaba antes, como se arranxaron os problemas de antes e como se están arranxando agora. Ás veces, cando vexo ese apoio absoluto á xuventude como novas forzas, vexo que hai falta moita experiencia, actúase con moito impulso e falta a sabiduría que dan, como decimos sempre, os maiores ou os vellos. Eu pediríamos un pouco de prudencia na valoración dos datos desta recollida de avais, porque as filosofías que inspiran cada un dos momentos en que van a estar votando os socialistas e os electores socialistas, isto dos avais, as primarias, o Congreso e as próximas eleccións xerais, que son dos que me inclino a pensar que cada vez están máis cerca, son distintas e puderan producirse cunha lógica radicalmente diferente. Eu sigo pensando que nas primarias Pedro Sánchez pode acadar un resultado extraordinario porque
o ambiente de desafección, de irritación coa celebración daquel nefando Comité Federal donde se fixo un golpe palaciego enorme dentro do Partido Socialista. E pudera ser que votaran tanto por simpatía con Pedro Sánchez como por antipatía con quenes promoveron aquel golpe palaciego. Pero esa filosofía co que se vai a votar nese momento xa distinta desta daqui. Esta daqui pode haber militantes que sencillamente non entregaron aval ou que eso, que ahora veremos por informática si é distinta. Cando se vaya... Unha pregunta, Xaime, podes avalar a dous candidatos? Non. Se avalas a un, non podes avalar a outro. Vale. Pero esta filosofía vai ser distinta. Pode ser distinta no momento en que se vote xa individualmente. E vai a ser distinta cando se vote no Congreso. No Congreso van a votar delegados cuya selección está importantemente condicionada pola formación dos aparatos locales. E pode ser que do resultado desas tres cousas consecutivas o que logo tiveran que votar os electores se houbera unhas eleccións anticipadas sea distinta e os electores opten por decirlle a todos os que participamos nestes 4 procesos anteriores sois unos irresponsables. Aí os queda el 6%. Bueno, é que, a ver, nunhas eleccións habría que facer outras primarias para elexir o candidato. Ese é outra por riba, pero non xa non gañadas. Moito máis complicado ainda. Mais Pedro Sánchez amenaza con volver. Claro, é que podería volver despois. terrible. Vamos a falar rapidamente, nos queda pouco tempo, e aquí no guión tiña 2 temas, tiña o do paro, pero eu creo que vamos a saltar. Foron datos moi bons, por lo menos os datos que aparecen, non? E tanto en Galicia, sobre todo en España, tanto de baixa de paro como de creación de emprego, afiliacións á Seguridade Social, pero así políticamente hai outro asunto máis interesante para min que é o tema do cupo vasco, o acordo entre o Partido Popular, entre Rajoy e o Partido Nacionalista Vasco, algo que levaba xa moitos anos que non se cumplía, que desde o ano, non sei se 2007 ou antes, que estaba pendiente de facer efectivo, e agora, por necesidade, pero según os vascos, isto lles vai a traer a eles, polo menos, e supoño que a todo España, dicen 15 anos de paz fiscal, non? José Manuel, como ves tú o asunto do cupo e tamén relacionado cos orzamentos, pero está todo vinculado, non? Claro, está evidentemente vinculado. Para poder aprobar os orzamentos hace falta, reducir ou rebaixar o cupo, ese tributo que se abona en contrapartida ou para, compensar os gastos das competencias non transferidas, como son defensa, como son infraestructuras, etc. Isto é correspondente ao 2016, hai ao redor de, non sei, son uns 500, millóns de reducción, e ademais tamén hai outros que se llevan a devolver, o País Vasco en concepto de liquidacións que estaban pendentes de fai unha serie de anos, en 2006 ou 2007, que até o de agora, por as circunstancias, e demais, económicas e demais, non tiveran, ese efecto. Bueno, a verdade é que a min, sempre que se fala do cupo vasco, créame certa inquedanza, non? Porque penso que se pode producir como de facto, comentan moitos especialistas no ámbito, un certo desequilibrio entre as comunidades, non? Pero é certo que eso había que telo pensado antes, os presupostos teñen que se aprobar, e non hai moito marxen de maniobra, non? É unha mágoa que, ao mellor, outros partidos, por exemplo, o propio PSOE non estivere máis agudo a non ter que agardar agora a por unha serie de enmiendas parciais por riba da mesa e non terse sentado de algún xeito e obter algunhas das súas demandas e chegar a un acordo que permitise aprobar uns presupostos sin ter que acudir, esos 5 escanos, esos 5 votos concretos que supoñen, case que sumados, 500 millóns cada un dos votos, non? E despois hai outra cosa que me preocupa, é o tema da alta velocidade, é dicir, desas, prerrogativas que van a adquirir, ese pulo que vai adquirir o tren de alta velocidade ao País Vasco, non porque non quera que disfruten de todos os seus servicios de ferrocarril, sino porque
o gallá non nos repercuta, digamos, a nós, é dicir, non inflúa no noso cronograma, ou non paralice o noso cronograma, ou non altere o cronograma que estaba, digamos, pactado ou coordinado para Galicia. E, por outro lado, a rebaixa tamén enerxética que tamén se vislumbra dentro do ámbito do país vasco, que espero que non cree tamén competencia, digamos, desleal cos impostos e as medidas e as presións enerxéticas que teñamos que pagar as empresas en Galiza. Eu estou seguro de que aí, dende o principio, Galiza aportou o que tiña que aportar, pero tamén o presidente da Xunta estivo en todo momento advertindo tanto ao Goberno Central como ao resto das comunidades que iba a estar moi vixiante para que non se produxesen irregularidades, desequilibrios ou injustizas con aqueles territorios, como no caso de Galicia, que están cumprindo e cumprindo ben coas súas obrigas fiscais e demais. Entón, pois, imos ver, xa digo, isto é algo típico, todos os gobernos o teñen feito, é algo que está tipificado nunha disposición adicional, precisamente a disposición adicional primeira da Constitución, e, polo tanto, pouco hai que debatir, porque se fai é porque se pode legalmente facer. Sí, María. Sí, ben, comezando polo proxecto de orzamentos, así falando en xenérico, compre lembrar que o peor proxecto para Galiza desde o ano 2004, non? Debido, bueno, pois, a unha caída de orzamento para este país moi importante. A respecto do ano pasado, pérdese un 30% desa cantidade, non? Que serían uns 400 millóns de euros. Neste caso, eu penso que todo o que ten a ver co cupo, co concerto vasco, pon de manifesto a necesidade de ter peso político, non? A importancia de ter certo peso político á hora de poder negociar. Neste sentido, penso que hai persoas a día doxe que se atopan desencantadas, por exemplo, co papel que puido cumprir En Marea dentro de Unidos Podemos, pois nesta legislatura, non? Porque a emenda que se presentou, a emenda de totalidade presentada aos orzamentos xerais, das súas 30 páxinas non fai unha soa alusión a Galiza. Entón, neste sentido, pois penso que sí, que se vota de menos unha voz galega propia no Congreso que poida defender os intereses daqui, máxime, cando insisto, estamos falando duns orzamentos que caeron un 30% a respecto do ano anterior, que non é pouco. E despois sobre o concerto vasco, pois vemos aí, como apuntaba eu agora, ese peso político, esa capacidade de negociación que revirta nos intereses da cidadanía, neste caso de Euskadi. Temos por unha banda pois o concerto, que son 3.500 millóns de euros adicionais, e por outro, perdón, unha devolución de 1.400 millóns de euros, e por outro lado a tarifa eléctrica, non? E eu penso que aquí pois podería, digamos, facerse un paralelismo con Galiza, que recuperaría, dai a cifra que acababa de citar eu, 3.500 millóns de euros, tería Galiza maiores de termos un sistema de financiamento semellante ao do país vasco, quero dicir, e é factible, o sea, só fai falta vontade política. Se Galiza realmente pois tivese un financiamento xusto consigo propia, se o goberno lle permitise a Galiza pois poder ter un concerto económico á altura do País Vasco, teríamos 3.500 millóns de euros que a día doxe se nos furta. Sí, eu mira... No, para nada, mira, eu refiro aos datos do economista Xosé Díaz, que sacamos un libro dele en Sermos Galiza, as contas que nos conta, e que di, facendo alusión ao último exercicio liquidado, que foi de 2014, que Galiza aportou ao Estado vía imposto uns 11.000 millóns de euros e recadou tan só, recibiu do Estado tan só 7.000. Entón hai unha diferenza importante. María e Xaime, sinto moito, pero non nos dá tempo a entrar nese debate, porque nos queda moi pouquillo tempo, e falar do tema de si ocupo para Galicia ou algún acordo distinto, é que non nos vai dar tempo. Eu solo rapidamente analizar, solo valorar eso, que queríamos preguntar outra cousa ao final e temos que terminar. Quería facer só unha cousa con respecto ao cupo, unha proposta con respecto ao cupo que faga que non teñamos este temor a estar fora dun xogo que nos afecta e donde non se nos permite entrar. Que a reunión, que debería ser mínimamente anual, da Comisión Xeral das Comunidades Autónomas, recibira perceptivamente un informe sobre o cupo vasco para que as outras comunidades autónomas de réximen de financiación xeral teñan a garantía de que a negociación do cupo non modifica o precepto constitucional de que non debe haber desigualdades. Esa é a clave da historia. Esa é a clave da historia non só para o País Vasco, sino a falta de información ao país, refíreme, é a clave tamén do que está a ocurrir en Cataluña. Porque en Cataluña hubo un proceso de comunicación intenso por parte do nacionalismo secesionista
E esa comunicación faltou por parte do goberno. Había que respostar a aquelo de España nos roba, que decían eles. En canto ao Grupo Vasco, hombre, eu tamén envidio, ata certo punto, os 5 escaños dos vascos, do Grupo Vasco, do PNV, que son capaces de, digamos, pautar e determinar os presupostos xerais do Estado. En este sentido, sana envidia. Ahora, tamén me dá moitísima pena o que estamos dicindo moitas veces, que o país foise disgregando e as autonomías que decía o profesor Barreiro, que reciben menos recursos porque, bueno, non teñen a forza que teñen os outros, e, de verdade, dame pena a situación porque isto, en lugar de acudir ás forzas nacionalistas que determinan eses presupostos, tamén se puide arranxar poñéndose de acordo o PP e o PSOE, ou outros partidos do Concerto Nacional. Que di o PNV di a minoría canaria tamén. Temos que rematar, pero, bueno, eu quería sacar un minuto, pero un minuto para todos. Que vai a pasar o domingo en Francia, José Manuel? Bueno, agardo que funcione o cordón sanitario que teñen pactado, digamos, os partidos, digamos, máis centrados con máis tradición, como é o Partido Republicano e o Partido Socialista, e que se xunten, digamos, coa nova proposta centrista de Emmanuel Macron para que, pois, digamos, toda Europa respire un pouco máis tranquila, especialmente España. Penso que los países en Europa, España que máis se xoga, hai que pensar que Francia é un lugar non só de tránsito, nos deixaría ese aillacionismo de Marine Le Pen, nos deixaría aillados do resto de Europa, pensar nas nosas persoas, nos produtos, nos bens, etc., etc., e pensar tamén o colaboracionismo que temos en materia de seguridade, en materia económica, en materia, en fin, en moitos aspectos. Por lo tanto, eu agardo que polo ben de Europa e en particular de España, pois, das dúas posibilidades que hai, que o mellor non son ni siquiera as ideais, pero son as que temos, pois que sea Emmanuel Macron o vencedor, como apuntan as enquisas. Sí, María, rápidamente. Sí, eu penso que o que acontece en Francia pois é un retrato do panorama actual da Unión Europea, non? E que constata, digamos, tres fenómenos. Por un lado, pois a caída dos partidos do réxime francés, digamos, do sistema francés. Por outro lado, un ascenso alarmante das posicións de extrema dereita e xenófobas. E por outro lado, que hai un importante segmentos sociais, que eu penso que isto é fundamental, que están profundamente descontentos coas políticas da Unión Europea, cunhas políticas regresivas, cunhas políticas a favor do gran capital e en contra das maiorías sociais, e que pechan a porta a milleiros de persoas refuxadas que foxen das guerras. Entón, eu penso que é necesario abrir un debate en serio, sen ningún tipo de miramentos, a respeito do papel que debe cumprir a Unión Europea en aras, pois, dunha Europa dos povos e non dunha Europa ao servizo do neoliberalismo do gran capital. Rapidamente, Xaime. Non temos tempo. Eu comparto o que estás dicindo, pero teño unha opinión negativa sobre Francia. Solo espero que perda Le Pen en ese sentido negativa, e espero non ter que chorar máis do necesario pola derrota aparentemente inevitable daquela opción política coa que eu me podería sentir máis identificado. Pepe, rápido. Bueno, eu creo que vai a gañar, de acordo co debate que tiveron onte, que tiveron estes días os dous candidatos, creo que vai a gañar Macron, pero de todas formas o que está a ocurrir en Francia é un severo aviso para todos os países da Europa Occidental, da Unión Europea. Ben, pois non xa estamos fora de tempo. Moitas gracias aos 4 contertulios que me acompañaron nesta mesa e a todos vostedes por seguir connosco un día máis.